Satisfacción entre o sector pesqueiro, os colectivos ecoloxistas e o tecido social da comarca de Muros-Noia tras a revogación da autorización de verteduras da mina de Sanfins. A decisión de Augas de Galicia prodúcese un ano despois de que se autorizara, un ano no que os afectados non deixaron de denunciar as irregularidades no cumprimento dos condicionantes que establecía o permiso, evidenciando a alta concentración de metais pesados presentes nas augas. O asunto chegou mesmo aos tribunais, posto que a autorización fora recorrida por Ecoloxistas en Acción e as confrarías de Noia e Portosín. Tras esta resolución que evitará o vertido de máis de 1.000 millóns de litros de auga residuais ao ano, a plataforma Plademar Muros Noia seguirá a promover accións para acabar de xeito definitivo coas verteduras da mina. A solución pasa polo selado e taponado das galerías de desaugue e a reinundación das labores mineiras en condicións de seguridade. Emprenderán tamén accións legais para lograr a retirada dos residuos mineiros acumulados nas balsas construídas sobre o leito do río, que se atopan en moi mal estado.